plan de humanización 6 plazas de aparcamento. Poderían explicarlo? Ben, isto falouse co colectivo, salvo un ou dos casos, están de acordo. Entón, o que se quedou é que teñas 6 plazas e pudiendo aparcar libremente sin que se sancione na frontal, nas outras 6 plazas. No caso de necesitada. Pero, se usted fai unha observación pequena, ve que nunca están ni siquiera os 6. Sí, pero a ver, o lógico sería, penso eu, que habendo 7, pois que haxa 7 plazas, creo que sería máis razonable. Nosotros entendemos que é compatible cada demanda deles a existencia diante de zona azul dunha hora, onde eles poden utilizar ante a necesidade. O sea, de forma extraordinaria, para que se dé a demanda desa séptima, non creemos necesario sacrificar todo o que é a zona azul que está diante, que de feito está funcionando. É unha cuestión de criterios. Sí, eu creo que sí que é unha cuestión de criterios, porque tampouco costar a ningún traballo na zona azul, pues quitar outra